Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos facer unha rutina curta, intensa e chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos unha mañá máis aquí a Pulso Activo. Como sempre, moi ben acompañado. Como estamos, rapaces? Ben. Aniñas de comezar, a que sí? Sí, moitas. Pois veña, imos aló. No deporte é máis importante a constancia que a intensidade, sin dúbida. Porque de nada importa que tú vayas un día ao gimnasio e deixes salir o fígado e despois non volvas. Eso non sirve para nada. Se non eres constante, da igual que un día o fagas mellor ou outro peor. O que hai que ser é constante, facelo todos os días, aunque sea sin ganas, e ao final vas progresar, sí ou sí. É algo que eu, grazas a Pulso Activo, estou acadando. A constancia. É mellor ir pouquiño a pouco, porque non te cansas, esforzaste o xusto, pero avanzando, e despois tens os resultados. Ao ladiño e a outro que a cabeza. Comezamos como sempre, un poquinho de mobilidade articular de arriba a baixo. Movendo o pescozo, suave. Imos agora cos ombreiros, aí dibuxando círculos. Bueno, rapaces, a ver, pasoume unha cousa este día. Facía tempo que non veía a un veciño dali do meu pobo e vin que colleu moza desde fai uns anos e casi non o recoñezo. Descuidouse moitísimo. Que opinión tedes ao respecto? Cambiamos? Sodes dos que vos deixades un pouquiño cando tedes parexa ou dos que vos seguides coidando? Que xa non falo do aspecto físico, falo xa en xeral, o sea, de saúde, todo, o sea, como pode ser máis na cintura que unha persoa con uns hábitos normais de facer deporte e tal, empeces a deixarte ir, a coller moitos kilos, claro, pero... deixa de higiene casi, sabes, así un pouco de... O sea, un pouco de decir, teño un amigo que decía, que di, eu teño moza, así que xa me podo... Sabes, para min que é todo o contrario. Cambiamos... É verdade que ao principio, cando estás aí nesa fase que todo é moi bonito, se tú eres unha persoa que se coida e fai deporte e outra persoa non, bueno, para mí xa non valería porque se non temos os mesmos hábitos, non? Os mesmos hábitos, sí, pero bueno, imagínate, porque o amor non entende desas cousas, non? Xuntamos pernas... Ao principio, pois, bueno, igual deixas de ir tan asiduamente, non? Sí, entendo. Pero despois eso ten que romper por algún sitio. Claro. Digo eu. Claro, eu xa non falo de... Tanto como deixarse, non. Eu entendo que, por exemplo, a mí tamén pásame que, bueno, pues eran bastante maniático que cambiamos, que alimentación, estrito e tal, e claro, cando tes moza, pois o mellor vas máis a cear, tes un pouco máis de vida social, no aspecto de ir, sabes, a restaurantes ou así, ou mesmo sair, ou, non sei, en vez de ir ao gimnasio, pois apetece quedar mesmo na cama tirado ca moza, pero un pouco, sabes, pero non pulsos e nocellos. O caso que falo eu é que xa teño visto bastantes xente que pensa que xa está todo feito e deixase ir. Sí, o sea, dicho así, algúns dicho así, hacia dentro, dicho así, é como xa está, xa consigo o que quería, ahora... Sí, pero telo xoxo e mañá tururú. Claro, cambiamos de É pé. que eso é circunstancial, vamos. Pero iso decíase antes, non? Bueno, como xa botou moza, Claro, sería claro, igual, pero ahora que non, pasa así. moitas veces. Hacia dentro... O que sei é Pero que o como a veciño túa non che vai falar máis. O veciño non che vai falar máis, porque dixeches aquí de todo xa. Non dixen quen era. E o meu amigo sabe por que o digo. Moi ben, imos agora a facer unha sesión de core e de lumbar. E o único que imos necesitar é a esteira. Así que collemos unha esteira e comezamos. Eu penso que hai que coidarse sempre, xa non por a parella, por ti. Tes que verte ben, tes que sentirte ben, porque sentirse ben é moito mellor que verse ben. Se te sintes ben, tú veste ben, os demais ben, é un reflexo. Moi ben, unha vez que xa collemos a esteira, imos pasar co quecemento. E o primeiro exercicio van ser aí uns xiros. Xiramos aí o tronco, ao ladiño e ao outro. Bueno, ti que pensas, Noemi? Eu penso que hai que cuidarse por un mismo, da igual que teñas parella que non, os hábitos saudables, verte ben, non me deixarse. Eu penso igual, é normal que te relaxes un pouquiño, ou non, pero un pouquiño, pero xa esa deixadez que digo, miña nai, parece que botan moitos anos encima, ademais. Sí.
Vale. Seguinte exercicio, imos aí ao lado e outro. Mira, con quen vas a estar toda a vida contigo mesmo, así que tens que cuidar. O corpo hai que cuidalo, sabes? Non é... Al final... O demais é temporal, hoxe tes mozo, mañá non o tes. E además... Hoxe estás aquí, mañá estás no outro lado. Vou dicir unha cosa, nós notamos tamén cando metemos algún quiliño de máis, cando imos facer despois, retomamos os hábitos, pois que nos costa un pouquiño máis. Pois imagínate se te deixas aí durante moito tempo... Bueno, vale, saber todos sabemos o que temos que... Imos agora a facer o gato can, imos traballar a esteira. Refírome a que se ti xa no Nadal perdes un pouquiño os hábitos de facer deporte, se lle costa un pouquiño máis, se te deixas bastante, para retomalo despois costa o triple. Claro. Veña, imos aí co gato can para acabar aí un pouquiño de o quecemento, miramos o fronte e caro en Vigo. Mirando a fronte, aí e caro en Vigo. Todos sabemos o que temos que facer, o caso que é máis cómodo, mellor, sabes? Ancho non di nada. O malo é cando lle botamos a culpa aos máis, e mira o que me pasou e tal, non? Bueno, é unha vía de escape. Último segundo. Vale. Moi ben, imos aló, entón. Imos deitarnos boca arriba. E o primeiro exercicio que imos facer é o bicho morto, que xa sabemos como vai, exercicio de coordinación. Subimos brazos, subimos pernas 90 grados, apoio zona lumbar, collo aire, exhalo. Intercambiamos un brazo e outra perna. Mantendo zona lumbar apoiada. Envigo cara adentro. Dúas máis con cada brazo. Última con cada brazo. Vale. Relaxamos un pouquiño, golpeamos o abdomen. E volvemos a colocarnos na posición de inicio. E outra vez, repetimos, vale? Imos aló. De repeticións con cada brazo, con cada perna, alternando unha e outra. Mantemos en vivo cara adentro, cada vez que movemos perna, brazo. Veña, dúas máis con cada brazo. Última. Vale, recollemos. Claro, se doxe le ven a... Ben, houve hai un par de exercicios que tiraba un pouquiño, pero ben. Tal e como estamos, estiro pernas, estiro brazos, en diagonal ao chan, aquí sempre que a zona lumbar ben apoiada, xa botas as pernas para baixo, non é? Hoxe non ter moitas ganas, Mentre estás explicando. Veña, colocamos os brazos, colocamos as pernas e aguantamos aí 30 segundos. Zona lumbar ben apoiada e veña, a temblar ese corpiño. Manteño aí. Moi ben, estira un poquinho máis as pernas, Anxo. Aí. Ui, como tira. Se tira pernas flexionadas ou baixamos as pernas e collemos aire e volvemos a intentalo. Mantemos. Sigo respirando, zona lumbar ben apoiada. Últimos segundiños. Vale. Son cero fan da V. Non me tira... Supuestamente ten que tirar do abdomen. A mí non me tira do abdomen. Solo me tira das pernas porque non as dou posto reta. Levei a clase de hoxe fatal, pero xa levo uns días que estou algo cansa, entón é certo que xa non é a clase en sí, senón a miña enerxía. Imos colocar na posición outra vez. Imos, porque estou escutando suspirar e vamos, estou vendo a cara e se me podes matar, matábarme. No. Non que va. Matar non, pero desmayarte. Cando veches a clase xa de primeira xa...
Acordaste de toda a miña familia. Aguantamos Ai, aí, a familia ánimo. non ten culpa, pobre. Que culpa terán eles de que saíras atravesado? Aguantamos, ánimo, últimos segundiños. 3, 2, 1. Vale, moi ben. Eu xa suspiraba, pero por sobrevivir, por conseguir enerxía onde fose. Eu protestando e suspirando é como a consigo, así que, pues, teño que tirar dos meus artiluxios. E agora imos traballar a zona dos oblicuos. Imos colocar as mans detrás na cabeza. Imos flexionar unha perna, estender a outra e imos levar o cóbado ao xonllo contrario, vale? Intercambiando unha e outra, sin tirar do pescozo. Esperade, porque imos comezar co cóbado dereito, xonllo esquerdo, sí? Veña, collemos aire e imos aló. 10 repeticións a cada lado. Última a cada lado. Vale. Bueno, a clase de hoxe a min costoume e noteno sobre todo aquí no lombo, nas costas que me tiraban moito. Foi levadeira, temos as feitas máis fortes, pero digamos que esta foi da media de clases fortes, da media hacia arriba. Mesma posición, mesmo exercicio. Collemos aire e soltamos. Último a cada lado. Vale, moi ben, moi bo traballo, rapaces. Ánimo, estamos a facer moi ben, Sei que custa un pouco, pero... Non suspiro solo eu. Ves, por eso o teu amigo di, non o fai gusto máis a gusto que a moza. Veña, imos coller agora a botella. Colocámonos aí entre os pés. Colocamos os pés a un ladiño. Moi ben. Nesta posición, a que levamos un poquinho o corpo cara atrás, na que xa notamos que o abdomen está traballando de por sí, pernas semiflexionadas, collemos aire e imos 10 veces a un ladiño e a outro. Última a cada lado. Vale, veña, imos para atrás, levamos xonllos cara a nós, relaxamos. Non, xiro os rusos que a botella gustan. Resoplei porque, a ver, pues eran moitos. Entón, un xa vai cansando, pero non era por protestar, gustanme. Moi ben, pois xa que che gusta estes exercicios, pois imos repetir. Ai, Parece atrás. ben. Xa estaba colocado. Veña, colocámonos como estábamos antes, os pés ao ladiño, pernas semiflexionadas, levamos o corpiño un poquinho para atrás, onde notemos aí que está a traballar xa a zona do abdomen, collemos aire e exhalo. Última a cada lado. Vale, moi ben. Deixamos a botelliña xa onde estaba. Non nos vai facer falta máis do que queda de clase. E agora, o que vamos facer é os golpes de Ra, vale? Xuntamos as plantas dos pés, separamos os xonllos, brazos abertos, e o que facíamos era cruzábamos as mans por debaixo e pegábamos un impulso cara arriba, de acordo? Imos aí con 10 repeticións, collemos aire, arriba, solto. Iso é. Moi ben, Noemi. Enfadada saleche mellor, 9 e 10. Relaxamos. Movemos a cabeciña cara aos lados, masaxeamos aí a zona do abdomen. Non é enfadada, é destruída. Eu non dou despegado o culo. É decepcionada, que ainda é peor, non? Cando dis non estou enfadado, estou decepcionado, que é peor. Xa. Aí, prefiro un enfado, A decepción é
é peor. Veña, tóquenos outra vez. Veña. De novo. Xuntamos pés, separamos xeonllos, abrimos brazos, collemos aire, arriba. Iso é, ánimo. Nove e 10. Moi ben. Xa se me estaba marchando a camiseta, Os golpes de ra, a verdade é que penso que sempre me saben bastante ben. Porque é como facer o clavo de pequenos e transportame a eso e penso que me sai ben. E non estaba enfadada. Estou cansa, pero non enfadada. Hoxe a clase gustoume moito, moito. Si o cardio mátame, eu prefiro este tipo de clases en la que se xa matador os abdominales, que despois tes un dor aí, pero gústame sentir ese dorciño. Pernas flexionadas. Vou tocar o interior e estender, de acordo? Toco o interior, estendo 10 veces. Sí? Veña. Veremos a ver que sai. Empezamos estirados Empezamos tocando as mans Así. no interior dos pés, collemos aire e solto. 2, 3, Está a miña espalda botando pedetes. 5, sí, 6, ahora é o lombo. Espalda, de verdad. 9 e 10. Sou. Faiche efecto ventosa, verdad? Sabes por que iso? Porque non tes a zona lombar ben apoiada. Porque teño hiperlordose. Ah, bueno, moi ben. E seguro que son gases tamén tes, non? Seguro que son na espalda. Bueno, cheira a ver que che Claro, por parece. eso digo. Os da espalda non solen cheirar. Afortunadamente. Veña, imos co último. De novo, comezamos cos pés aí tocando as mans cos pés, collo aire e solto. É diarreico total, Non gusta nada. 9 e 10. Golpeamos, relaxamos. Eso non vale que eu non me entero. Que pasou? Non Que digo fixeches? que eu non me entero do que se ven aí. Ah, De peidos de lombo. tens que botar a orella. Sí, ahora son de lombo. Cando son de ancho non son de lombo. Cando son de medio, de lombo. Son de lombo. Como Veña, a princesa. Non sei que pasaba. Decían que era peidos de espalda. Na vida escoitei eso. Cando son eu, non son de espalda. E cando é Noemi, son de espalda. Bueno, non sei. cambiamos agora de posición. Di que si, Noemi. Imos a facer, Son de Chanel. imos traballar facendo o escalador. Xa sabemos como vai, mans debaixo dos sombreiros, estiramos pernas e agora aí flexionando o xeonllo cara adiante. Acercamos xeonllo a man. Cada un o seu ritmo. Moi ben ese ritmo, moi ben a posición. Tres, dous, un, vale. Pero é que eu sei que é moi bon rapaz e que nos quere moito a todos e sempre me di cupa baixo. Pero é que eu teño o cu moi grande e tira para arriba, que lle vou facer? Claro, e se baixo o cu baixo de todo e quedo no chan. Volvemos a posición, imos repetir exercicio, outros 30 segundiños, total 1 minuto aí de escalador. Collemos aire e imos aló. Cuidado con ese cuiño, Estrella. Ai, dalle cucú. Está aí apuntado cara ao teito. Tres, dous, un, vale. Relaxamos atrás. Veña, ánimo, estamos traballando moi ben, estamos rematando xa, Quédanos un pouquiño máis. E toca descanso. Veña. Rompeu unha coleta. Colo, que pasou? Marchouche a coleta? Sí.
Moi ben, o seguinte exercicio imos estar en cuadrupedio en isométrico e pasar a posición de pirámide. Xa fixemos máis veces. Levanto os xeonllos un pouquiño e daqui levo cúcara arriba e talóns cara ao chan, vale? 10 veces. Collo aire, exhalo. Nove e 10. Xonllos ao chan, cúcara atrás, relaxamos. Quédanos repetir este exercicio. Mira, como imos? Moi ben. Ben? Ben. Así me gusta. Veña, con boa atitude. Mans separados a anchura dos sombreiros, xeonllos separados a anchura das cadeiras, elevo xeonllos un pouquiño e veña, comezamos. Dúas últimas. Vale, perfecto. Relaxo atrás. Veña, imos agora deitarnos boca abaixo. Imos tirar os brazos. Imos facer aí a abrazada. Cos pés sempre xuntos, os glúteos activos, brazos estirados, collemos aire e exhalo, separando o peito, levando os brazos cara atrás. 2, 3, 4, 5, 6, 7, pés xuntiños, estrella. 8, 9 e 10. Relaxamos uns segundos. E veña, imos co último exercicio, xa para rematar, vai ser a táboa, 30 segundiños, cos antebrazos apoiados. Último esforzo, traballaches moi ben. Veña, cóvados debaixo dos sombreiros, estiramos pernas, collemos aire e veña, arriba, manteño posición, reparto ben o peso do corpo. Embigo cara adentro, cada vez que exhalamos, aguantamos un pouquiño máis, estrella baixo un pelín, ai, quédate aí. No chan no, arriba. Xabo. Aguanta. Vale, perfecto. Moi ben. Agora imos levar o xeonllo cara adiante, imos tirar aí a zona do glúteo, abrindo o peito. Imos cambiar de perna. Imos co tempo xustiño. Na casa estirade máis canós. E todos os músculos a poder ser. Sobre todo os que traballamos hoxe. Veña, despaciño. Ímonos a colocar de pé. Imos arriba, imos cara a un ladiño. Aguanto aí uns segundos. Cara ao outro lado. Veña, imos ao centro, collemos aire, soltamos, xuntamos mans a un ladiño, cara ao outro lado. Imos cara ao centro, flexionamos un pouquiño, imos cara arriba. Fantástico traballo, xentiña. Moitísimas grazas por acompañarnos unha maña máis aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño. Corpo e mente agradéceno. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembrade, mantede o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor. Así me gusta. Noemi, que cambio de chacar,